O latexo dun aula infantil. Anda que non ten caber aí latexo. lateixo, o lateixo, el lateixo. Aí, aí ten caber de cosas. todo. Mira, eh Ángeles e Isabel Belleira Bardanca son dúas irmás que son mestras de infantil. Eh ten xa outro libro anterior que fala desta temática e elas eh o que fan é reflexar pois pues, toda esa súa experiencia, non, de, de anos traballando con rapaces e en concreto este título O lateixo dun aula infantil. Hai un capítulo que di que fai latexar o corazón. Entón nos explicas que, que é iso, que é o que nos fai latexar. E un pouco mm, considera que para os rapaces pequenos, pois o primeiro, si sí, é certo que lle damos eh ou lle dan nas aulas moitos coñecementos de todo tipo, de historia, de xeografía, do mundo dos animais, de de, de moitas cousas, non? Pero que mm, elas consideran como das cousas máis importantes é precisamente coñecerse a un mesmo. E uh -huh. entón, ese, ese, que fai, ese que fai latexar o, o, o corazón, pois pues elas din, os latexos son, dividen un dez grupos, os latexos son, quen son, como son e que me gusta, que fago, que coido, que me pasa, que como, e o coñecemento de un Una mesmo, de unha idade pois eso que cando están empezando a descubrir o mundo, pero eh, descobrirse a a sí a mesmos, mesmos, tamén, no? tamén descubrir Entonces... o o seu o seu eu interior e e tamén exterior, tamén saber como é o seu pois, corpo e sí, sí. como é como somos por dentro, e por fora. Pois estas dúas irmás, pois de xeito didáctico, porque está basado na súa experiencia, ten moitas fotografías da da súa experiencia, dos seus anos de de mestras, no? Pois explícanos un pouco eso, que les e mira, el hocio de o Cotián, algo que elas consideran pues, imprescindible, ¿no? Que imprescindible na vida para calquera, calquera e sobre, sobre todo nos rapaces pequenos que están empezando a aprender todo o que é a vida e o que son as letras, o que uh -huh. o que é a escola, pois, pues, creo que ainda que podemos decir que podía servir para para mestres, non? Pero Penso que tamén a ese, realmente vai un pouco enfocado a, mestre. a mestres, sí. non? Pero bueno, creo que para ter na casa se si temos nenos pequenos tamén nos servirá. Sempre, non? Por coñecer ¿no? un pouco, po sí, e es... saber e cando vaian ao a escola que que sepan que hai que aprender algo máis que que as asignaturas normais. Ajá. Pois xa saben. Este ensayo podemos dicir que é un ensayo, pero con con moito, moito corazón.